Empezamos en breve un acto que nos espera de novo aquí no Liceo con noso queridísimo Carlos Ares. Hola. Recordando o gran Carlos Casares. Bueno, casi tedes o mesmo nome, Carlos. Está aí a cousa. Bueno, por iso aí está tan la afinidade que ti tes por a figura deste noso escritor, Carlos. Sí, claro, é un escritor de referencia da nosa cultura e ademais, bueno, o feito de que fora profesor na miña vila de Viana do Bolo, pois fixome estudiar moito sobre ele e sobre todo seguir a súa obra e agora ter a sorte de coñecer a familia e formar parte da súa fundación, ahora xa como recén nomeado secretario, así que esta é unha maravilla, e hoxe aquí no Liceo. Efectivamente, aproveito para darche os parabéns, xa noraboa, merecelo moito, e ademais traballas por el, desde onde queira que nos estea escoitando e mirando, pois estará moi orgulloso, digo isto así, tal como sinto, Carlos. Bueno, que vai pasar hoxe aquí? Bueno, pois imos ter a entrega do segundo concurso de microrelato que organizamos a Fundación coa axuda daqui do Liceo e, bueno, patrocinio de Xunta, Deputación e de Caldaria Hoteles e Balnearios. Temos 3 textos absolutamente fermosos, preciosos, de 3 alumnos premiados do ensino posobligatorio de toda a provincia de Ourense, que foi para quen convocamos o concurso. É unha forma de darlle visibilidade a esta xente que, bueno, que lle gustarán outras cosas, pero tamén lle gusta escribir, e lle gusta a literatura, e lle gustan as nosas letras, de unha forma de faceres, bueno, facilitarles que poidan escribir, e ademais, pois, en galego, que mellor. E uns textos maravillosos que se virán aquí a recoller os seus premios, a ler, e todo misturado coa presentación e a batuta da miña querida Marina, e ademais a actuación de Divisi Ensemble, que é unha agrupación musical excelente, preciosa, que vais a ver a voz desa soprano, ese violín, ese piano como sona. Bueno, vai a ser unha tarde memorable, maravillosa. Unha tarde memorable cos novos talentos aí dándonos a súa enerxía, todos rodeados dese espírito de Carlos Casares, a quen non esquecemos nunca, verdade? E bueno, pois imos alá, algo máis que recordar, Carlos? Non, nada máis, que a xente que entre no Salón Nobre, que se senten e que disfruten do acto, que arroupen a estes rapaces que decidiron que era unha boa idea e unha boa opción escribir e a disfrutar. É unha tarde que para min é o culme de varios meses de traballo, de recopilar textos, de ver como foron avaliados, e agora pois só queda disfrutar e todo listo. Pois veña, arrancamos cando queiras, cando ti digas. Xa, veña. Bueno, hola, pois nós somos Divisi Ensemble, aquí a cantante da agrupación, Cecilia Rodríguez, ás veces violinista, mais aquí temos o violinista principal. Sí, son Martín González, estudio violín no Real Conservatorio Superior de Madrid, levo tocando desde os 9 anos, bueno, tamén temos o pianista Roy. Son Roy Lago, o pianista do grupo, tamén levo tocando desde os 6 anos o piano, estou estudando no Conservatorio de Castilla e León. Desde cando estades xuntos, chicos? Pois dende maio deste ano, a verdade é que somos unha agrupación moi recente, pero vimos con moitas ganas. Xa estades moi coordinados, Soades maravillosamente. Bueno, que é a música? Pois para mí a máxima expresión do arte, de unha maneira de emocionar e transmitir moito con simplemente non ten por que ser visual, simplemente escoitalo xa transmite moito que moitas xentes case non poden. Como te sentiches hoxe aquí en Ourense? Pois encantado, la verdad, que un buen público, encantado cos compañeiros tamén, son excelentes, pues que non podo decir nada máis. Transmitistes ademais moi boa vibra, de verdade, estuvo fermosísimo, de verdade vos lo digo. Cecilia, que é a música? Bueno, pois para min é a miña vida, a miña paixón, o meu traballo, bueno, que me gustaría que fora o meu traballo, xa que, bueno, como dixen antes, levo co violín, pois, dende xa fai moitos anos, dende os 8 e cantando desde os 16. Para min o é todo, teño as miñas mellores amistades dentro do mundo, bueno, é unha forma de vida, basicamente. Que é a música? Bueno, como están a dicir eles, é a nosa vida, non podemos vivir sen música, é a nosa forma de expresión, é a nosa paixón, ao final, é o que queremos dedicarnos
resto da nosa vida, esa de docentes, de tocando con o noso grupo, nunha orquestra, o que se poida. Dirixen sempre unha forma tamén de empezar Claro. neste mundo laboral. Bueno, acompañando certos eventos, certas cerimonias, meténdonos de cheo neste mundo. Totalmente recomendable este trío de ases. Gracias, chicos. Muchas gracias. Parabéns aos tres premiados. Moitas gracias. Microrrelato de Carlos Casares. Dime. Bueno, eu son María Fernández, recibín o terceiro premio do Carlos Casares. Quixen tratar un tema moi presente nas escolas últimamente, que é o acoso escolar. É un problema que habría que solucionar, e para iso pois, está ben que a xente se quede reflexionando e pensando. Moi ben, maravilloso, grazas. Chámame Iker Domínguez, ganei o segundo premio co microrelato, se chamaba Todo Cambia. Trataba de unha historia de amor que empezaba con un inicio feliz e logo todo cambia. Todo cambiou. Parabéns e moi fermoso tamén. Gracias. Son Nerea Paz, gañadora do primeiro premio, e o meu microrelato trata un pouco sobre a morte a través dunha muller que se atopa cara a cara con ela. Cando xa ten todo na vida é como que non lle ten medo a falarlle, non ten medo a dicirlle, pois xa estou lista. Trata un pouco de eso. Maravillosos os tres, podedes estar moi orgullosos das vosas obras. Moitísimas grazas, chicos. Un bico. Aquí estamos, Manoli, un ano máis na gala Carlos Casares, que o temos aí detrás, o noso xeniazo, Moi grande, Carlos. Que tal? Todo ben no acto? Todo moi ben, encantada de estar aquí un ano máis, porque quere dicir que o concurso segue para diante e cada vez con máis forza. Con máis forza. Mira, supoño que non é nada doado, que hai un nivelón. Estes microrelatos eran tres, pero potentes, Manoli? Sí, moi potentes, o cal pois nos leva a pensar pois que o certame se vai afianzando e a xuventude se anima a participar e se toma pois moi en serio e a vista está cos resultados. Bueno, moitísimas grazas porque unha vez máis o xurado Encantada sabe de- escoller moi ben os premios. Gracias, Manoli. Gracias a ti, Marina. Gracias. Chao. Aí, Abelino, sí, Carlos sae, pero tamén temos que virnos, porque ti e eu estamos permanentemente, Abelino, apoiando e turrando, como ti dis, da cultura. Dixemos que íbamos a pedir pensión no liceo ese outro día e a verdade Aquí estamos. que xa estamos aquí. Bueno, primeiro teño que decir, Marina, que este leche é magnífica. Gracias. Non o digo por cumplir, digo, eso podo corroborar todo este liceo, que casi estaba cheo este salón nobre, Sí, para, sí, había para moita gala. xente. E despois teño que decir que a calidade dos microrelatos é impresionante. Impresionante. Se lle dixen a Carlos, ademais, que se os quere que os publiquemos na revista Nos, a xente do redor, Guau! que lle faremos un sitio. Fantástico. Para que tamén teña pues, esa publicación. Ademais, Carlos Ares, que é o que, bueno, que promociona toda esta historia, é secretario, pois, bueno, é xente do redor, xente... Do mellor. Pero además con Carlos Ares se pode decir, porque Carlos tú calquer cousa que lle pidas está sempre pronto. Sempre, sí. Como se dice en Portugal, sabes que falo portugués porque xa me estou Si, xa preparando. estás aí preparado para mañá, que Exacto. volvemos Mañá aquí. estamos aquí. Bueno, xa non sei se me queres, ¿verdad? Vou traer un Mañá colchonciño. saltamos e tal e cual. E traemos un saco. E nada, felicitar a Carlos, felicitar a Fundación Carlos Casares, felicitar o Liceo, porque o Liceo, que iramos ou non, é un templo da cultura de Ourense, pero que ademais, isto hai que decirlo ben alto, tamén é, de alguma maneira, a casa de Carlos Casares, non? Totalmente. Entón, pois, a parte de tú e miña, que nos vivimos aquí tamén, pois é de Carlos Casares. Aquí ven o noso Cuidado chico. con este home que a ver o que Como foi está todo dicindo. agora que rematou, que xa estás máis tranquilo, xa está, Carlos. Estábamos falando mal de Carlos e aparece Carlos Casares, Carlos Ares. Nervios fora. Nervios fora. Xa con nervios fora. Bueno, decide, a ver, como foi? Unha maravilla. A parte do acto,
sentirte arroupado pola xente que sempre estades, e que é unha maravilla, que máis se pode pedir? Música, premios, xente emerxente, que a literatura e amigos, que máis queres? No, hai que decir que casi estaba cheo este salón nobre do Liceo, que para uns premios literarios non adoita... Que é sábado pola tarde, que temos todos que ter moita, que chove, bueno... Que chove, e que estaba, o sea... Sí. Pero a cultura non para. A resposta foi moi grande, e, bueno, Carlos, sempre, tú dando da cultura. Aí estamos. Pois aquí estamos, o trío. Aprendendo dos profes. Sí, sí. Gracias. Moitísimas grazas, Carlos, moitas grazas, Abelino. Imos despedindo hasta mañá, se te parece. Sí, pois deica mañá, que nos volveremos ver aquí. Acordadevos de suscribirvos ao canal de Marina Sánchez, Canal Cultura. E se vos gusta, dadelle o dediño cara arriba. Esa. Veña, Un apoyemos. comentario tampouco sobra, que tamén Efectivamente, para que YouTube saiba que queredes seguir vendo cousas neste canal, vale? Exacto. Pois veña, Carlos Casares, que sigue sendo un Moi ben crack. ligado, Carlos. Un crack. Grazas, Carlos. Sempre vivo.